A acollida deste proxecto piloto foi positiva, sin dúbida. Por iso, agora que estamos facendo o balance ao longo destos anos, podemos concretar, en primeiro lugar, que se ampliou a tipoloxía dos centros que poden suscribir os contratos programa. Se abriron os centros de formación profesional e os centros de educación especial ou de ensino para adultos. En segundo lugar, se ampliaron os ámbitos de mellora para os que se pode solicitar o apoio, que pasaron de 5, o director de Negreira creo que falaba de 4 inicialmente, pasaron de 5 co que empezamos a 7. Reforzo de orientación e apoio, PROA, mellora de competencias clave, mellora de convivencia e promoción de igualdade, prevención de abandono temperán e de absentismo escolar, mellora do nivel de coñecementos no camiño a excelencia, mellora da calidade na xestión ou, desde este curso tamén, reforzo de competencias clave en terceiro e cuarto da ESO e en FP básica. Os resultados acaban de ser explicitados nese vídeo, teño que dicir, na miña opinión, que son unhos resultados sobresaíntes. Se no ano 12 dispoñían de contratos programa 144 centros, hoxe se duplicaron, 477. Se no ano 11 se beneficiaban 11.600 alumnos, agora se multiplicaron por 12, 140.000 alumnos. Se no ano 11 participaron 464 docentes, agora se multiplicaron por 25, dado que participan 11.700 profesores. Se no ano 11 a Xunta investía algo menos de 2 millóns de euros, agora estamos investindo máis do doble, sumando un investimento total durante estes 7 cursos de casi 21 millóns de euros.